Isto é Onda Ciencia, un proxecto de divulgación científica en formato radiofónico e podcast realizado por Coac FM e a Unidade de Divulgación Científica e Cultural da Universidade da Coruña. O cambio climático é unha problemática socioambiental sobre cuxas causas e consecuencias existe un consenso científico absoluto. Sen embargo, a pesares diso, aínda hai moita xente que non comprende cales son ditas causas e, sobre todo, cales son os riscos que entraña para o planeta e para eles mesmos. Recentes fenómenos climáticos extremos, como a dana sufrida na comunidade valenciana a finais de 2024, amosan a fragilidade das nosas urbes e, así mesmo, a necesidade de adaptar os territorios ás consecuencias do cambio climático. Galicia ten aprobado unha estratexia de adaptación que abrangue diferentes accións, dende o eido da saúde, infraestructuras hídricas, educación, etc., na que, por suposto, a Universidade da Coruña ten moito que aportar, tanto dende a perspectiva de xeración do coñecemento científico necesario para o deseño das mellores estratexias de adaptación posibles, como dende a perspectiva socioeducativa, para formar aos futuros profesionais coas competencias necesarias para afrontar un futuro cheo de incertidume e grandes retos. Para afondar no impacto do cambio climático na nosa provincia, especialmente nas áreas da Coruña e Ferrolterra, temos connosco neste primeiro programa de Onda Ciencia a tres investigadores da UDC, que paso a presentar a continuación. En primeiro lugar, presento a Armán Hernández Hernández, investigador do programa Ramón y Cajal no Departamento de Física e Ciencias da Terra da Facultade de Ciencias. Armán é membro do Grupo de Investigación en Cambio Ambiental e investigador do CICA, o Centro Interdisciplinar de Química e Bioloxía, e tamén é director, recentemente nomeado, da Oficina de Sustentabilidade da UDC. Benvido, Armán. Hola. Tamén nos acompaña Manuel Alberto Regueiro Picallo, investigador postdoutoral no CINTEC, o Centro de Innovación Tecnolóxica en Edificación e Enxeñería Civil, e é membro do Grupo de Investigación Enxeñería da Auga e no Medio Ambiente. Benvido, Manuel. Hola, Isabel, que tal? Gracias. E en terceiro lugar tamén nos acompaña Pedro Vega Marcote, profesor titular no Departamento de Pedagogía e Didáctica na Facultade de Ciencias de Educación. Pedro desenvolve actualmente un proxecto de I+D+I sobre formación docente en competencias clave en sustentabilidade para acción polo clima. Moi bo día, Pedro. Boas tardes, Isabel. Pois bons días, boas tardes para que nos escoite en calquera momento. A primeira pregunta que queremos presentar no programa de hoxe vai orientado a afondar a realidade do cambio climático e como nos está a afectar. Armand, como investigador experto na materia, que tipo de estudos se están a desenvolver dende a universidade para analizar o impacto do cambio climático e tamén pois cales son os datos ou as evidencias científicas que destacarías? Ben, dende o noso grupo, como decías, o grupo de investigación en cambio ambiental, sobre todo o que facemos é estudar o pasado para entender o presente e o futuro. Que facemos? Pois miramos a que pasou durante os últimos aproximadamente 10.000 anos, que sería o Holoceno, o interglaciar no que nos atopamos agora, e imos vendo como foron os diferentes cambios de clima que hubo durante estes últimos 10.000 anos. Eso nos axuda a entender o que pasou no pasado, pero tamén o que pasa agora mesmo e o que pode chegar a pasar no futuro. Tamén o que intentamos facer é estudar as series instrumentais, no? Nos imos para o pasado porque as series instrumentais son máis curtas
Entón, ás veces necesitamos períodos de tempo máis longos para entender ben o que está pasando, ¿no? Para pôr en contexto. Pois intentamos alongar, facer bases de datos con esas series instrumentais máis longas e ver, pois, por exemplo, a recurrencia dos eventos extremos, ¿no? Si teñen certas recurrencias, si aumenta a súa recurrencia ou non, en nesas cosas é o que se centra a nosa investigación, ¿no? E iso é útil para entender o cambio climático actual. Despois, preguntabas, ¿no? Eran dúas preguntas en unha, preguntabas cales son as evidencias de cambio climático. Ben, a evidencia máis clara, ¿no? É a subida das temperaturas, ¿no? En Galicia, pois, e en todo o globo, temos temperaturas máis altas. Non é que hoxe teñamos durante períodos curtos de tempo teñamos temperaturas máis altas, no? Sino que é unha tendencia. Dende hai un século e medio ata a actualidade, pois hubo variabilidade nas temperaturas, pero nas últimas décadas a subida das temperaturas é clarísima, no? E entón, iso é un indicador de cambio climático. Outro indicador pode ser a subida do nivel del mar, que tamén está subindo, subiu mellor nos últimos 50 anos alrededor de 7-8 centímetros, que parece que non sexa moito, pero ao final é bastante, non? Porque logo xa afondaremos en iso, pero os extremos pois xa non parten dese nivel 0, sino parten dun nivel 8. O xeo, pero nese caso non é tanto en Galicia, pero tamén coas menos nevadas, non? Hai menos neve, as estacións de esquí, por exemplo, aquí en Manzaneda, pois teñen máis problemas coa neve, pero tamén na outras partes do globo pois temos menos xeo, e os padróns de precipitación que son diferentes, non? No caso particular de Galicia non é que chova menos, chove un poquiño menos, pero sobre todo é que chove diferente, non? Que as choivas son máis intensas, temos máis días de sol, pero os días que chove moito. E isto ten unha afección ou unha afectación non só en termos de metros cúbicos de auga disponible, sino tamén pois como pode afectar, por exemplo, pois a produción, non de alimentos, de froitos, de verduras, non? Quero dicir, podemos palpar, non? Esas consecuencias do cambio climático. Sí, evidentemente. Mira, aquí en Galicia, aínda que pareza unha cosa un pouco absurda, ¿no? Para a xente que vive aquí que chove bastante ou moito, ¿no? Depende con que se compare sempre, non? Pero pois temos secas en Galicia. Por qué? Porque igual non son secas estrictamente meteorolóxicas, pero sí que os nosos solos, os nosos reservorios de auga, pois son particulares. Non é como o Mediterráneo, que é unha roca caliza onde poden haber reservorios de auga moi importantes. Aquí o granito non pode almacear tanta agua, ¿no? E é agua superficial. Entón, que pasa? Que a auga prácticamente se aproveita a auga que está chovendo nese instante. Non podes guardar a auga durante moitos meses, máis aló dos embalses, ¿no? Entón, si temos períodos de tempo con pouca choiva, o chan ou o solo sécase, e logo cando chove a absorción desa agua non é tan efectiva, e aínda por riba, se chove con máis intensidade, pois xúntanse os dous factores e fai que evidentemente os nosos recursos hídricos vexanse afectados. E falando de recursos hídricos, pois neste contexto de mudanza climática, transformar a xestión dos recursos hídricos faise imprescindible, tendo en conta pois que se prevé unha maior frecuencia de fenómenos meteorolóxicos extremos, como secas, que estaba comentando Armand, tormentas, etc. Non? Dende o Laboratorio de Hidráulica, xustamente, estades a investigar e innovar para a mellora dos sistemas de auga urbana. Por que, Manuel, é iso importante e como teñen que cambiar as nosas cidades para afrontar estes riscos? Bueno, pues agradezco un pouco la introducción de Armand, porque me viene al pelo el tema este, y es que lo importante, digamos, en este caso, de mejorar los sistemas de agua urbana es garantizar el uso sostenible del agua en el tiempo, teniendo en cuenta todos estos cambios meteorológicos que nos comentaba Armand. Por un lado, pues está el tema de que hay más tiempos secos, digamos, los eventos de sequía van a ser más recurrentes, al igual que el aumento de los cambios de patrones climáticos, meteorológicos que
que es algo que también está cambiando. ¿Y cómo tienen que hacer las ciudades para afrontar estos cambios? Pues por un lado, caminar un poco hacia el ahorro del consumo de agua, tanto a nivel doméstico, pero también no solo echarnos la culpa a nosotros, sino también a nivel industrial y un poco de las actividades de ocio. Yo empezaría, una de las cosas, por revisar el tema de la factura del agua, porque realmente es algo que no está en boca, digamos, de casi nadie, pero no cubre actualmente los costes tanto de abastecimiento como de saneamiento. Entonces sería interesante un poco saber, no estoy diciendo que nos tengan que subir la factura, pero sí saber cuánto cuesta realmente potabilizar y gestionar todo lo que tiene que ver con el agua. Luego, pues menos costoso o menos impacto hacia los bolsillos está introducir estrategias de reutilización del agua. Muchas veces estamos saneando, tratando todas las aguas residuales y salen de nuestras estaciones con una calidad lo suficientemente apta para darle un nuevo uso. Bien sea, pues, por ejemplo, temas de riego, lavado de calles. Actualmente se está haciendo con agua potable, pero ahí se podría utilizar agua reutilizable o depurada para este tipo de usos. Incluso introducir sistemas de captación de agua de lluvia a escala local, a escala urbana, que permita utilizar el agua con sistemas sencillos de tratamiento. Entonces aprovecharías el agua de lluvia, por ejemplo, recogida en edificios, pues darle un uso, pues yo qué sé, para poner un lavavajillas o la lavadora. Y aquí, bueno, aquí es donde toca un poco con lo que son los SUDs, que es algo con lo que investigamos bastante, que son los sistemas urbanos de drenaje sostenible. A ver, explícanos un poco qué son estos SUDs, sistemas urbanos de drenaje sustentable. Sí, pues entre otras ventajas, pues a nivel un poco hidráulico, ya que hablamos de la batería hidráulica, pues sirven para minimizar el impacto de tener tantas superficies impermeables en las áreas urbanas. Tener muchas superficies impermeables, o mejor dicho, poco permeables, implica que cuando llueve el agua se mueva mucho más rápido y por lo tanto tengamos lo que son los caudales muy grandes, es decir, que aumenta lo que es el riesgo de inundaciones. Pues con esos SUDs un poco lo que podemos hacer pues son estrategias un poco para atenuar ese volumen de agua, y también un poco se utilizan, y dentro de estos SUDs se engloban lo que son las soluciones basadas en la naturaleza, que básicamente es recuperar el suelo permeable, y que además de tener esa captación limitada, pero tener capacidad de retención de agua, pues también se generan espacios verdes, incluso tienen un poder de tratamiento, es decir, evitan que lleguen contaminantes pues a los sistemas de depuración o incluso al medio natural, y también tiene otro efecto positivo, que es disminuye el efecto de la isla de calor, es decir, a nivel de temperaturas, que también comentaba antes Armand, pues un pouco reduciría ese efecto. Temos moi presente, ademais, as imaxes aínda da desastre da Dana, non? Na costa valenciana, que tamén pois o impacto, non, deste desastre ben acontecido ou axudado pois esos sistemas pouco permeables, non, dentro das contornas urbanas, dentro dos contextos urbanos, non? Aquí se fala moito pois de naturalizar os ríos que pasan polo centro da cidade, de non construir arredor da costa, de garantir, bueno, pois unha saída natural a onde deberían de pasar as augas, non? E dende unha perspectiva sociopedagóxica, Pedro, falamos de auga, falamos de concienciación, falamos incluso de factura da auga, non? E de, bueno, pois tamén incorporar certos custes ambientais e trasladalos á poboación, pero dende unha perspectiva sociopedagóxica, cales son as propostas que dende a UDC se están a desenvolver
En primeiro lugar, para concienciar, non, a cidadanía, a comunidade universitaria que é o noso público sobre a problemática do cambio climático, os riscos asociados e tamén pois como se traballa directamente co alumnado, non, no contexto da universidade. Bueno, a ver, aí vamos a empezar poquito a pouco para intentar unha pregunta ampla para intentar, máis que nada, pues bueno, introducir toda la charla de hoy, porque yo creo que va a dar muchas vueltas los comentarios que vamos a hacer unos y otros, ¿no? Y entonces, en primer lugar, yo quería, ya que me presentaste como que estoy en un proyecto de investigación de que nos concedieron este curso, pues sí, es verdad, es un proyecto que está muy centrado en la temática de formación docente. Es decir, nosotros lo que intentamos con este proyecto, que es continuidad de otros, que ya llevamos, tú ya lo sabes además, que llevamos mucho tiempo trabajando con el tema del cambio climático, y entonces en relación a la formación del profesorado, nosotros lo que intentamos... non sei por que falei agora en castelán. Non me di conta. Podemos falar na lingua que queramos. No, pero é verdade, sí, eu estaba ahora que cando falei de cambio. No, pues sorprendeu tamén. A mí tamén, sí. Bueno, pues como estaba dicindo, en relación a este proxecto, é un aspecto moi importante que é a formación do profesorado, do futuros docentes, non? Entonces, nos insistimos moito en que non chega con ter conhecimentos, é dicir, nos traballamos desde dúas perspectivas, que sí, que mellorar os coñecementos do profesorado, pero sobre todo as actitudes, que impliquen logo uns comportamentos que conleven a actuar máis sostiblemente. Entonces, nós o que pretendemos é, con este proxecto, intentar coñecer cales son esos coñecementos, esas actitudes e comportamentos dos docentes, dos futuros docentes, tanto na Universidade de Vigo como na Universidade da Coruña, un proxecto das dúas universidades. E logo, pois, establecer unhas acciones metodolóxicas que permitan a ver si despois de levarlas a cabo, además en colaboración con agentes sociales, nosotros, porque é moi importante tamén este aspecto, que non queda só en un ámbito educativo, sino nosotros traballamos con asociacións de amigos da terra, traballamos con a cofradía de Vigo, entonces, bueno, pues esas acciones formativas vamos a tener en conta as aportacións que poden facer eles, e entonces vamos a introducir unhas metodoloxías que teñen que ver, ou que na actualidade se consideran máis adecuadas, que teñen que ver con eso, unha indagación guiada, con aprendizaxe de servicio e con aprendizaxe por problemas, ¿no? E entonces, bueno, unha vez estamos iniciando o proxecto, estamos con o cuestionario, unha vez que, digamos, nos poñamos a diseñar estas actuacións didácticas, pois ver se realmente conseguimos que os futuros docentes milloren. O sea, que enlazo si hai un cambio de actitudes, vamos. Efectivamente. Entonces, ahora enlazo máis con o que ti me preguntabas. Entonces, bueno, pues eso, comenté ahora o proxecto, pero realmente o que nos interesa como docentes é conseguir ese cambio que dicíamos de comportamento, de noso estilo de vida, ¿no? Entonces, un dos aspectos básicos que nos imos a traballar é que o noso alumnado, futuros docentes, alcancen un pensamento crítico que teñe que ver con a problemática do cambio climático, que é un problema complejo e, por lo tanto, pois necesita, entre relación dos aspectos económicos, sociales e ecolóxicos, por lo tanto, pensamento que incluye todos esos aspectos, e tamén, estaba agora, me lié con o pensamento sistémico, que se refiere a este aspecto, e un pensamento crítico que ten máis que ver con a información que se recibe a veces de noticias falsas e todo eso, ¿no? Entonces, bueno, traballar esos aspectos, pensamento sistémico e pensamento crítico, con o fin de que os futuros docentes teñen a capacidade suficiente, alcancen as competencias para logo leválas á aula, ¿no? Entonces, bueno, pues eso é a educación, así o dice tamén a Agenda 2030, é un dos pilares básicos para conseguir, digamos, descarbonizar a sociedade, ¿no? Que non é nada fácil. Bueno. Cando falamos de formación de futuros profesionais, non falamos só de futuros
mestres e mestras, non, de futuros docentes, como comenta Pedro, sino tamén de que a ambientalización curricular ten que trasladarse non só á Facultade de Ciencias da Educación, que xa o está facendo, sino tamén a outras facultades. Non sei se Armand ou Manuel, pois especialmente Armand, ten así dende o teu rol tamén, non, como director da Oficina de Sustentabilidade, si tedes tamén un planeamento no desenvolvemento destas propostas de ambientalización curricular a nivel de universidade. Sí, a verdade é que gústame que me fagas esta pregunta, porque estaba aquí mentres falaba os compañeiros, eu estaba tomando notas e iba en esa dirección, ¿no? Nese sentido, eu son docente da Facultade de Ciencias como bastante doado, ¿no? Porque parece que todo que sexa medio ambiente, clima, todo, dende ciencias é como moi... ¿no? Debería de selo. Debería de selo, non? Pero non só en ciencias, ten que ser en todo. Como falaba Pedro, é unha cosa global, ¿no? E ten que ser transversal, dende a economía, a enxeñería, as ciencias máis experimentais, a socioloxía, todo está interrelacionado. Polo tanto, sí, ¿no? Eso debe incluirse nos currículos e debe formar parte do ensino de todos os estudos, ¿no? De grado superior. Inténtase facer así, eu en particular pois, son profesor de xeografía física, onde facemos unha unidade que é climatoloxía, entón obviamente traballase iso, non? Pero non só en eso, sino debe ser unha cosa transversal. E logo, como me preguntabas dende a Oficina de Sustentabilidade, o compañero Manuel decía antes falaba dos SUTs, non? Bueno, pues no campus da universidade hai SUTs, ¿no? E dende a oficina un pouco o que intentamos, estamos traballando con grupos por ejemplo, con GEAMA, ¿no? en temas de aproveitamento de recursos hídricos, e o que intentamos dende a oficina é que o campus sexa un pouco, ¿no? un laboratorio, ¿no? Que sirva para facer experimentos e logo poder extrapolalos ao que é ou exportalos á sociedade en xeral. Tamén facemos actividades de divulgación ambiental e actividades de formación ou de educación ambiental, ¿no? Dende roteiros aquí no Monte da Fraga, como diferentes tipos de actividades. Intentamos traballar tamén aspectos da mobilidade sustentable, os recursos hídricos, e entón penso que a labor da oficina tamén debe ser esa, ¿no? Participar en estas iniciativas para que a comunidade universitaria en primeiro lugar e logo a sociedade en xeral vexase beneficiada. Manuel? No, yo quería comentar, por ejemplo, a nivel de ingeniería, recientemente, y un poco recogiendo lo de Armand, que se lanzó desde la Escuela de Caminos el Máster de Gestión Sostenible del Agua, que es un máster interuniversitario dentro no solo de la UDC, sino también participa en la Universidad de Vigo y la de Santiago de Compostela, y un poco recoge, aunque desde la perspectiva un poco de la ingeniería civil siempre se nos pinta, tanto a las ingenieras como a los ingenieros, de utilizar mucho hormigón, se hace hueco el medio ambiente, ya a nivel de grado, y también el máster propio de Caminos, pues integra las tecnologías de medio ambiente. Y un poco desde el grupo GEAMA, pues lo comentaba Armand, pues ya viene siendo una línea de investigación muy potente que venimos trabajando desde los últimos años, incluso a nivel divulgativo en el CITEC, pues tenemos plataformas de realidad aumentada para explicar pues todo lo que tenga que ver, pues lo que comentábamos antes de eventos climatológicos extremos, lo que hablabas de recuperación de ríos, renaturalización de espacios, eso lo abarcamos también, y un poco incluso ya dentro de proyectos del Plan Nacional, pues se recoge este tipo de acciones y actividades para llevar a cabo y un pouco fomentar esa concienciación social. E, bueno, a UDC, falando un pouco así da universidade como institución, non? Tamén ten instalacións universitarias en lugares moi próximos ao mar. Incluso campos como o campus de Riazor, que está diante do océano, tamén en Ferrol, non? Temos pois instalacións que están próximas ao mar, e o principal risco que temos diante das nosas casas en termos de afectación ou impacto do cambio climático, pois é o océano. Como pensades que nos vai a afectar esta subida do mar a ambas cidades?
tomo eu a palabra, non? Pois eu penso que vai afectar, sen dúbida. Claro, todo depende da escala temporal a que falamos. Vai afectar na próxima década? Menos. Vai afectar a finales deste século? Pois seguramente máis, non? No 2100 eu non vou a estar aquí, pero os meus fillos, meu fillo e a miña filla va a estar aquí, os rapaces aos que estamos dando clase agora, pois seguramente estean aquí. E eles sí que se van a ver afectados, non? Por estas subidas do nivel del mar. Entón, o que decías ti, claro, depende da situación, non? O campus de Riazor, pois sí que está moi preto do mar, do océano, e o que falábamos antes, non? Que as pequenas subidas do nivel do mar, o que podemos considerar pequenas, que van a ir a máis, iso sin dúbida é así, non? Con o deixeo pois vai haber máis auga no océano, e logo a dilatación, non? A expansión da auga, que é unha cousa que a xente non ten en conta, non? Que coa subida de temperaturas non só afecta ao deixeo, sino tamén á propia expansión da auga, ¿no? O coeficiente de dilatación. Isto exactamente que para persoas que non son duchas na materia? Pois mira, eu sempre explico cando dou as miñas charlas de divulgación que claro, o que afecta ás subidas do nivel do mar, como todos sabemos, é o deixeo, e iso é o que todos sabemos. Ollo, só o deixeo das masas de xeo que están no continente ou en masas terrestres, quero dicir, en Antártida, en Groenlandia, os icebergs que están no mar, ese xa non conta. É como cando temos un cubito de xeo na nosa bebida, cada quen que imagine a bebida que queira, cando tes ese xeo ali no líquido, ese, cando se desfai, xa non sube o nivel. Ti vas a ter a mesma cantidade de bebida, non vai a cambiar. Pero sí que se lle botas un xeo de fora, e desfaise fora e engades esa auga, sí que vai a subir o nivel. Pero outro factor importante que a xente non considera é a expansión da auga, ¿no? Coa dilatación. É dicir, ti cando a un corpo daslle calor, dilátase, pois a auga pasalle o mesmo. Entón, vai a necesitar máis espazo, máis volume, pero o espazo que ten é o que ten. Entón, que fai? Sube o nivel do mar. Claro, busca ese espazo nas partes, pois nas praias ou no continente. Entón, eso non sei se resolve a túa dúbida ou intente explícalo o mellor posible. Vale? É menos, sempre máis o deixeo, pero bueno, tamén é un factor a ter en conta. Máis temperatura, é como un feedback positivo, non? Unha retroalimentación positiva. Pois iso acontece. E logo están os extremos. Unha cousa é que suban 10 centímetros o nivel do mar, que pode afectar pouco, aínda que hai infraestructuras, eso Manuel vai a falar mellor que a min diso, non? Pero adaptadas ao nivel actual ou ao nivel de do momento en que agora xa comenzan a preparar infraestructuras pensando no futuro, non? Pero antigamente, cando o de cambio climático pois non era unha cousa que estaba tan de moda, tan estudada, ¿no? Digámoslo así, non unha moda, sino pois que se tiña tantos coñecementos. Entón, pois as infraestructuras preparábanse para ese momento, e entón eses centímetros de máis pois van a afectar, pero aínda por riba, cando teñamos extremos, é o que che decía, é cando hai o perigo, ¿no? Cando son esos extremos que avanzan moito máis, ou aquí que temos mareas, ¿no? E entón é unha cosa que hai que ter en conta. Manuel? Sí, bueno, só puntualizar que cando se diseñan e se construyen esas infraestructuras, ya incluso antiguamente siempre se hace o sea, se busca a nivel estadístico los eventos más catastróficos en los próximos 100, 500 años en función de la infraestructura, pero es verdad que no se contemplaba el factor cambio climático, es decir, como dentro de esas variables estadísticas introducir una variable adicional como cómo iba a afectar. Y yo quería un poco poner un ejemplo con el caso de Coruña, lo conozco un poco mejor que el de Ferrol, y es que un poco a lo que comentaba Armand, de esos 8 centímetros en los últimos 50 años, aquí nos esté escuchando, pensará, guau, pero eso tampoco es tanto. Pero lo que hay que tener en cuenta aquí es que se le suman esos 8 centímetros, por ejemplo, a un temporal, bien sea Dana o las conocidas famosas ciclogénesis explosivas, y a eso le sumas también la marea y la probabilidad, por ejemplo, en Coruña, de que un temporal o una ola te llegue al paseo marítimo o a los bajos más cercanos de los edificios, aumenta, y muchas veces no llega porque el momento peor de un temporal la marea no está alta de todo, entonces le faltan esos quizás 8 centímetros que si se los ganamos por la subida del nivel medio del mar
va a haber máis eventos de lluvia ou máis temporales de mar que provoquen pues esa inundación cercana a la costa. Y no solo pasa a nivel Coruña, hay muchos pueblos, concellos a nivel de Galicia que tienen ese problema, bien sea pues en zonas costeras o en la zona de Rías Baixas, que más recientemente, en este último verano, pues en septiembre, cuando fueron las mareas vivas, está a pocos centímetros ya el mar de pasar la cota de rebase de los pantalanes, de lo que es el puerto en sí. Entonces, a poco que avancemos a nivel temporal, ya que esa subida a nivel del mar va a ser paulatina, pero va a continuar, pues dentro de un par de generaciones pues veremos más casos de puertos que se aneguen. E que solucións se plantexan a medio e longo prazo pois para adaptarnos ou polo menos minimizar ese impacto que parece que é evidente, predecible completamente e tamén parece que é inevitable, non? Pero en algunha medida pois creo que sí que dende os laboratorios científicos están pois poñendo ou propoñendo, non, maneiras de adaptarse a isto. Escoitas Onda Ciencia, o programa de divulgación da UDC. Pois creo que sí que dende os laboratorios científicos están pois poñendo ou propoñendo, non, maneiras de adaptarse a isto. Sí, a ver, hay diferentes estrategias. Las estrategias un poco más reactivas, es decir, preparadas para pues, en un concello, un pueblo, una ciudad que esté cerca de sufrir esas consecuencias, pues se buscan pues desde infraestructuras de disipación de energía, de oleaje, es decir, que las olas que vayan a llegar, pues esa energía se disipe antes de que impacte en la costa y que eso provoque pues un rebase, porque recuerdo que era eso, era una combinación de varios factores, no solo la subida del nivel medio del mar, también es que haya un temporal de oleajes y tal. Y en este caso, por ejemplo, en nuestro territorio, la cuestión de las mareas. Entonces, lo más fácil, por así decirlo, o lo que se está investigando o lo que se está proponiendo ahora, a día de hoy, pues a pueblos que se van a ver afectados son sistemas de disipación de energía. As causas antropoxénicas do cambio climático son ben coñecidas, como estamos a falar agora, pero estar informados e concienciados, como comentaba Pedro Vega na súa intervención, non é suficiente. Que medidas, que accións son precisas para que as persoas sexamos capaces de adoptar estilos de vida pois máis sostibles, baixos en carbono? Que necesitamos? Ese é o que da cuestión. Porque as causas as coñecemos. As consecuencias xa están expostas e tamén son coñecidas relativamente. Quería facer un inciso aquí en relación ao que decía Armando, que eu tamén utilizo a mesma explicación que faz ti con o tema da subida do nivel del mar, que enlaza, ainda escoitei non fai moito nun telediario, dice, el deshielo de los polos va a ocasionar la subida del nivel del mar. No, como ben dicía Armán, no, de los polos no. En todo caso da Antártida, do Polo Norte, pois non. Digo para que eso, nós tamén traballamos desde ese ámbito para poder corrixir estos aspectos científicos que son importantes, non? Entonces, bueno, es un inciso en relación ao que comentaba él antes. Pero centrándonos no tema ahora, que agora me vou explayar máis. Porque antes, con a primeira pregunta, pois, bueno, era así a modo introductorio. Entonces, mirade, como vos dicía, o máis importante é que podemos facer. Eso é o máis importante. Entonces, aí, desde o ámbito educativo, como dicía, sí que se fan cousas e se están a facer. Na UDC, pois sí, como, bueno, que eu tamén, bueno, colaboraba antes, sigo colaborando con a Oficina Medio Ambiente, a Oficina da Sustentabilidade, pois, efectivamente, aquí hai unha clasificación que se chama Green Metrics a nivel máis que publicita a UDC, que fai moi ben facelo,
E nós estamos na quinta universidade do Estado español, é unha ahora mesmo se cale o número a nivel mundial, as 1900 analizadas, hai 1400 e pico, casi 1500 analizadas, e estamos entre a 100 e as 200, por 140 ou 170, non sei que. Bueno, digo porque sí que hacemos. E un dos aspectos fundamentales, digo porque eso me toca a mí directamente, é no apartado da inventarización curricular. Para que aquí hai que dicir os aspectos positivos. Que o mencionamos antes, pero imos a afondar máis agora niso. Agora toca afondar. Entón, digo que é positivo tamén dicir as cousas que se fan, que non son suficientes, tamén é que quede claro, pero é que sí que se están a facer. Aparte do que comentaban eles aquí, pois a ambientación curricular, polo que nos toca na facultade, pois sí que é un dos parámetros que mellor valorados en esa clasificación da UDC. E seguimos aí, fomos dos primeiros que empezamos e continuamos, non? Entón digo para que, bueno, que como decía, pois a ter en conta, non? Nos na nosa facultade conseguimos introducir, porque, a ver, o importante non só que se introduzcan as guías docentes, que xa o conseguimos, incluso na nosa facultade xa en todas, e na maioría da UDC tamén, non? O problema non é ese. O problema é facelo na práctica. Esa é a cuestión fundamental. E nos insistimos moito, e igual así cando impartíamos cursos no CUFIE, pois é o mismo. É dicir, conseguir que o profesorado, moi ben, pois emplee as metodoloxías adecuadas e as actividades de aula correspondentes que conleven pois o traballar o tema do cambio climático, que se pode traballar, bueno, está claro que en ciencias, en enxeñería non hai dúbida, pero en informática, en filoloxía, en todo, en educación non che digo, pero bueno, digo para que quede claro isto. Entonces, aí é o que da cuestión. É dicir, oiga, sí, non só nas guías docentes, sino realmente levar a plática nas actividades, non? E cales son esas metodoloxías que realmente pois funcionan, non, para desenvolver as competencias claves en sustentabilidade, pois que ven marcando a UNESCO dende o 2015, 17, 19? Pois mira, tiene que ser metodoloxías activas e participativas. Unhas as nomeei antes un pouquiño así por enriba, que era, por exemplo, aprendizaje e servicio, e outra, pois, aprendizaxe basado en problemas, non? Pero, bueno, digo así para non ser máis cuestións técnicas, sino para que se nos poda entender todo o mundo que nos está escoitando. Por exemplo, oiga, pois, que podemos facer en cualquier facultade, por exemplo? Nos en cualquier facultade, na nosa, igual que se fai en outras. Pois, por que non facemos unha auditoría da facultade? Por que non implicamos ao alumnado? E se implica, e fai auditoría da agua, e fai auditoría da enerxía, e facemos residuos. Entonces, que pasa? Que eso realmente, eles os fan, participan, e non só participa, sino que, oiga, despois visto lo visto, pois se fai unha campaña ou se fai algo para conseguir realmente, se oiga, pois se hai moito, bueno, que é unha cosa mellorar por certo tema dos residuos, pois bueno, habrá que sinalizarlo mellor, habrá que explicarlo nas clases. Entonces, bueno, digo que aí participa o alumnado. Pois xente que dá lengua galega ou lengua castelán, pois fai actividades que teñen que ver tamén con eso. É dicir, eso de nosa facultade igual que en outras, me centro na miña porque é que máis coñece, pois é que en outras, incluído que a veces en informática, oiga, que a veces os informáticos tamén en informática se van cosas moi interesantes, se traballan aquí. Claro, se traballa moito con algoritmos verdes, por eso ¿no? Sí. Bueno, oiga, pois ya hablando de eso, outro dos aspectos que é importante do cambio climático é o tema do consumo das TIC e da inteligencia artificial. Veo un señor outro día aquí, un catedrático que non me acordo do nome, que estuvo aquí impartindo, non? Aquí, unha conferencia sobre inteligencia artificial e sostenibilidade. Bueno, ahora mesmo non sei o nome, pero bueno, é un catedrático coñecido que traballase, ainda agora está na privada, na empresa. Pero bueno, digo que decía non sei cantas centenares de centrales nucleares son necesarias simplemente para el como isto, ChatGPT. GPT. Bueno, entonces, digo, porque é outro tema que hai que incidir tamén o consumo enerxético, porque conleva directamente ao cambio climático, non? E non sei se me lío moito, outro aspecto, e xa remato, era que a mí os aspectos sociales para mí son básicos e fundamentales, que é, por exemplo, o que está a sofrir as poblacións. Sobre todo, porque hai que ter claro unha cousa, que nós, o mal denominado mundo desenvolvido, o primeiro mundo, somos os causantes desto. Non, que é un porcentaxe mínimo de población.
Entonces, por lo tanto, iso, sufren as consecuencias, porque claro, nivel de mar que falábamos antes, oiga, non é o mismo que sube aquí en Aguiño, que sube no Orzán, que sube tal, pero se sube na delta dos ríos do sudeste asiático, que é o cultivo do arroz, e viven millóns de personas, que va a pasar con esos millóns? Que non van vir aquí, non teñen unha culpa? Pois claro que van a vir, es que eso, e además, eso sí que, home, nós, por exemplo, sí que seguro que non, pero as generaciones próximas seguro que van a ter, que vai a pasar, subir as migraciones climáticas, é algo, bueno, que é un tema que hai que decir porque, repito, hai responsabilidade compartida, pero diferenciada, non é o mesmo. E ojo tamén que moitas veces se mete no mesmo saco a China, outro exemplo que decía antes de as noticias falsas, cando se dice, oiga, China é o país que máis emite en dióxido de carbono. Sí, pero hai que hacerlo per cápita. Y entonces aí no tiene ninguna culpa, está un poquito superior á media. Non digo con isto que China non teña que mellorar, pero bueno, digo todos estos temas porque son cousas básicas fundamentales. Aquí los culpables non teño... Bueno, ahora sí que estou preocupado con el novo gobierno, con Trump, ahora sí que estou realmente preocupado, pero bueno, con os americanos non, pero digo que eso é gravísimo, porque é Estados Unidos, Europa e Canadá son os que estamos... E remato, con o tema da pegada ecolóxica, que ten que ver con todo isto. Entonces, bueno, pues por lo tanto, pues o noso estilo de vida tenemos que cambiarlo. Hai un planeta, estamos con 3 planetas, non pode ser. E os americanos con 5. Entonces, bueno, pues aí donde decía eu, con todas estas auditorías, con este tipo de actividades, pues conseguir realmente, pues bueno, que a gente non solo consciente, sino que cambie o estilo de vida, ¿no? E antes de que se me olvide, que tamén hablando de migracións, ahora sí que remato, é o tema de que tamén en Galicia, cando se produzca máis, digamos, estas consecuencias que falábamos antes, vai haber non só migracións tamén do sur de Galicia ao norte de Galicia, Cuidado, igual que do sur de España, que é un desierto probablemente dentro de pouco, en Galicia tamén pasa que van a vir do sur. Bueno, xa non digo nada máis. Pero digo, son pinceladas para que quede claro os aspectos sociais e o ámbito educativo que ten que facer, que se fai non suficiente, pero bueno, por lo menos se fan cosas tanto na universidade como nos colegios. Que tamén é outro aspecto que hai que ter en conta. Nada, me caro, xa non digo nada. Armán, non sei se tamén dende a túa perspectiva docente poderías pois mencionar tamén non que tipo de metodoloxías pois serven para que o alumnado non só adquira eses coñecementos científico-técnicos necesarios, non, para superar pois un grado ou un posgrado, sino para que tamén desenvolva esas actitudes e esa responsabilidade, non, que temos como primeiro mundo que estaba mencionando Pedro. Sí, a ver, é un problema complexo, non é unha cousa, eu aquí teño anotado, difícil, é difícil, non? Pero hai que ser optimistas, porque a receita témola e sabemos cal é a solución, non? Cando falamos de cambio climático antropoxénico, pois, igual que sabemos as causas, entón sabemos como paralo, non? Outra cosa é, queremos paralo, non queremos paralo. Unha cosa que comentaba el moi interesante, que eu tamén fago nas miñas, intento explicar nas miñas charlas de divulgación, non? E nas miñas clases tamén, é o cal é o país que máis emite? Sen dúbida é China, pero per cápita xa non. É o que dicías ti, se miras per cápita, os datos o que din que son os países do Golfo Pérsico, non? Son Qatar, os Emiratos, aí é onde vemos que hai o maior emisións per cápita. Aínda por riba China é a fábrica de Occidente, non? Entón, se están fabricando os nosos produtos, é normal que emitan máis, non? Son os que máis xente tenen, os que máis producen para nós, entón é unha cousa, como falaba el, global, non? Somos responsables, pero é global, pero con responsabilidade de todos, pero é verdade que separadas, non? Porque as consecuencias van a pagalas máis unha parte da poboación que outra, non? E estás pagando xa unha parte do mundo que outra. Correcto. Entón, eso por un lado. Logo, como facer, a mí pareceme moi interesante o que dicía el de involucrar ao alumnado en iniciativas deste tipo, non? E penso que por aí debe ir a solución. Non imos a solucionar o problema se non temos unha contrapartida. Eu é que vexo, non? A xente ao final fai as cosas porque ten unha contrapartida. Se non hai esa contrapartida, non as fai. Hai xente que é altruísta, que fai as cousas por convicción, pero en xeral a xente ten que ter unha contrapartida. Se ti coller o autobús, lévache 1 hora e vir en coche 10 minutos e tes aparcamento fácil, entón, para que vas a coller o autobús?
bicicleta, para que pois eu collo a bicicleta cando a collo porque tamén axúdame a estar máis saudable, non? Porque ten un beneficio para a miña saúde. Por lo tanto, xa teño un beneficio, aínda que eso tamén axude ao cambio climático. Entón, temos que ter unhas vantaxes, e para que haxa ese tipo de vantaxes, pois teñen que haber son responsabilidades políticas, non? Hai que facer políticas que axuden a iso, non? Outra cousa que penso que axuda a rapazada ou xa non tan rapazada, que xa son adultos, no? O alumnado, é ter referentes. Penso que os referentes son importantes, non? Si os referentes que pode ter ese alumnado teñen unha vida de superlujo, de me importa un pimiento o cambio climático e eu vou a pegarme a gran vida, pois a que aspira a rapazada? Pois a ser como eses referentes que teñen. Penso que exemplificar e concienciar é importante. Entón, os nosos referentes son importantes que estén involucrados, ¿no? En esa loita contra o cambio climático. Falando de pois decisións políticas, no? E do impacto e da necesidade desas decisións políticas, desde a ciencia véñense facendo varios posicionamentos públicos por parte de recoñecidos científicos, pois criticando esta visión cortoplacista dos responsables políticos, non? Credes que esta mensaxe da ciencia, dos científicos que, por outro lado, pois somos o perfil, non, máis valorado por parte da cidadanía, está calando entre a cidadanía? Percibides que esta conciencia crítica a que facía mención Pedro antes entre o alumnado, por exemplo, da UDC calou? Que factores credes que están tamén influindo nesa percepción da sociedade ante o cambio climático? A ver, además, non sei se viches que viñan aquí xa no país este fin de semana, viñan en Quisa donde falaba deste tema da percepción de poboación, ¿no? Que tamén comentáramos cando outro día nos vimos. Entonces, pois sí, efectivamente é curioso que hai unha tendencia desde o ano pasado a este ano, que a enquisa do 24 hasta xaneiro deste 25, de que a percepción en relación ao cambio climático, da preocupación, mellor dicho, sobre o cambio climático, baixou, é dicir, casi estaba un 90 ou cerca do 90, baixou ao 70 e pico, non? El titular non me gustou nada, porque decía, el 34% de la población, el segmento de población, me parece que era o segmento de 18 a 27 anos, me parece 25 anos, el 34% non considera preocupante el cambio climático. Oiga, pero el 70 sí. Digo porque isto é importante. Logo a generación intermedia, es que me leo con la Z, la alfa, pero bueno, a generación esta Z era que máis baixou tamén esa presión, pero que o problema é a tendencia. Sí. Eso é lo grave. Eso é o grave, non? Porque porcentualmente tampouco tanto. En cambio, unha cousa que sí que además coincide con o Observatorio da Sostenibilidade, que a xente maior, a partir de 70 anos, sí que está preocupada e que quere participar con o tema de oiga, pois sí, e ademais tamén pasa con o reciclaxe. Porque igual tamén ten unha experiencia vital, non? Pois sí, é o que iba a comentar, efectivamente, pois a xente maior, os que somos maiores, que tamén vou maior, pois temos esta perspectiva que realmente, pois sí, e máis, se son máis maiores, pois tamén, non? E entonces, por lo tanto, pois sí que aí hai que ter cuidado, porque eso enlaza con o que estamos vivindo ahora, porque realmente a nivel individual temos que actuar, pero o que é máis importante é facelo a nivel institucional e político. Aí é onde hai que exixir que isto cambie. Eso é o máis importante. Donde son individualmente, sí, cambio de comportamento que falamos antes, pero exigir tamén os gobernos, e non todas as políticas ni todos os gobernos son iguales. E aí está a cuestión, porque en este mesmo estudio dicían quenes son os que non ven grave o problema do cambio climático, non só senón que ademais que non cree que é de origen antropogénico, e era el 80% de voz votantes de partidos políticos e del PP.
En cambio de los outros partidos, pois non. Entonces digo, pois bueno, realmente que é un aspecto sociolóxico que hai que ter en conta e que ademais, pois bueno, pois realmente é a preocupación porque están estos, igual que decíamos que está a baixa a percepción do problema do cambio climático, está a subida este tipo de políticas, además ahora con o goberno americano, ¿no? E unha cosita máis que antes me olvidaba, que era o tema de que as leyes son importantes e os currículos tamén. Entonces, a LOMLOE, a nova Lei de Educación, sí que recolle de maneira máis explícita temas relativos á sostenibilidade e ao cambio climático en particular. Entonces, eso, aunque ainda non chega, como falamos antes das guías, que este aí, é importante que este. E é unha mellora sustancial respecto á anterior lei, ¿no? Entonces, por eso quería tamén comentar. Bueno, disculpade se me... Non sei se tanto Armand como Manuel tamén tedes unha percepción, non, sobre cal é esta conciencia crítica do alumnado. Bueno, yo un poco siguiendo lo que comentaba Pedro, es que veo que el tema, por ejemplo, del cambio climático se está politizando. O sea, un tema que no debería ser como una lanza política, lo está siendo. Y yo creo que por ahí pueden venir los tiros de que en las encuestas pues la gente pues incluso pierda, o sea, no tenga credibilidad en el cambio climático. Y yo lo veo muy preocupante. Es decir, desde nuestra casa, digamos, de la Universidad de Coruña, pues se hace pedagogía, se instruye a gente, pero que, y un poco hilando con lo de Arnán, que no haya luego referentes a nivel vida social o política que tiren y que defiendan, y que no sea una causa únicamente para decir pues los votos van para un lado o los votos van para otro. Yo creo que es muy importante, y a nivel alumnado yo creo que pues sí, se pueden o se están haciendo a nivel universidad pues los deberes tanto desde el punto de vista pedagógico. Nosotros, por ejemplo, desde el punto de vista de la ingeniería, pues lo que viene siendo, damos bastante caña con lo que es exigir a nivel político cambios con todos los laboratorios. Pues en mi caso de la rama hidráulica, pues todo tema SUTS, pero también hay el SUSMOD Lab de movilidad sostenible, muchos de los laboratorios, pues incluso los de construcción, que es el hormigón, que parece que no puede ser sostenible y sí que lo puede ser, y están trabajando y están investigando sobre ello. Pues al final nosotros hacemos concienciación tanto al estudiante como a la gente que nos visita, pues un poco que hay que pedir responsabilidades políticas y que esto tiene que cambiar, y un poco la visión que comentabas, Isabel, de cortoplacismo, pues al final políticas y políticos se mueven casi cada 4 años, pero las leyes perduran un poco más, y hacer leyes de calidad y que puedan perdurar más en el tiempo y que se puedan desarrollar, pues es algo que nosotros exigimos y que creemos que es moi importante. Armand? No, eu concordo bastante moito co que se dixo ata agora, non? O que sí que me gustaría lanzar como unha mensaxe optimista, non? Porque penso que moitas veces para solucionar os problemas o primeiro que hai que saber é como se soluciona ese problema, e penso que a solución, a receita, como xa dicía antes, témola. Entón, hai que ser optimista, non? E dende a educación, penso que tanto a nivel de ensino pues primaria, secundaria, a unha universidade, pues facer estes traballos que penso que se están facendo, pero ás veces pois hai outros intereses, non? A economía pois pesa moito, e o cortoplacismo, a economía a corto plazo pois é moi importante, non? E ao final pois o que deberíamos ter é un equilibrio. Evidentemente non se pode parar a economía, pero sí pois cambiar certa parte do modelo, polo menos certa parte do modelo. Eu podría ser máis ambicioso e dende a miña parte pues cambiaría o modelo de arriba a baixo, pero entendo que vivimos en sociedade e non todo o mundo vai a estar de acordo, pero dende logo parte do modelo hai que, porque como dicía antes Pedro, estamos en un sistema finito, ¿no? A Terra ten os recursos que ten, e ao final isto non pode haber necesitaríamos 3, 5 ou non sei cantas terras para poder levar o ritmo que levamos, ¿no?
Pois rematamos aquí este primeiro episodio da terceira tempada de Onda Ciencia, agradecendo aos nosos convidados a súa participación, a Pedro Vega Marcote, a Manuel Regueiro Picallo e a Armand Hernández Hernández. Non deixes de escoitar o vindeiro Onda Ciencia, no que ademais abordaremos a xenofobia e o racismo dende unha perspectiva interseccional. Ata sempre. Onda Ciencia é unha produción de Quack FM e a Unidade de Divulgación Científica e Cultural da Universidade da Coruña. Este episodio estivo presentado por Isabel Lema Blanco. Nos controis técnicos estivo Mariano Fernández e a postproducción é de Miguel Anxo Facal. A preproducción é de Yolanda Golíaz Pérez, coordinadora da Unidade de Divulgación Científica e Cultural da UDC, e de María Cristina Naya Ribeiro, vicerreitora de Divulgación, Cultura e Deporte. Onda Ciencia conta coa colaboración da Fundación Española para la Ciencia e la Tecnología. Se gostaches deste episodio, suscríbete ao podcast e difundio entre as túas amizades.